Ei, hola. Que día tan bo, verdade? E aquí están Ofelia e Mauro. Aqueles días nos que Fiz volveu ser a novidade no vecindario, Ofelia e Mauro sojaban a seguir o seu rastro e usmaban as prantas que este tocaba, os sitios nos que estivera ou nos que apoiara os seus obxetos. Nos primeiros encontros entre Fiz e os corzos, estes fusían dando brincos polo prado. Mais tarde, aos corzos deulles por sojar a perseguir a Fiz na distancia. Este, a maioría das veces, non se decataba. Logo, cando se atoparon de frente, costáballes mirarse os ollos e o humano ficaba inmóvil, pois non entendía a proximidade. Probablemente temía ser atacado por Mauro, que seguía o seu camiño sen facerlle caso algún. Houbo un día que foi decisivo. Fiz sentiu que Mauro lle seguía e correu monte abaixo. Saltou e cruzou a ponte, mirou para atrás e viu como o corzo lle seguía. Eu pensei que estaban xojando, mas non era habitual entre estas especies de ánimas. Tras a espesura do bosque e nas polas das árbores, moitas ánimas veciñas puideron ver aquela escena. Pola noite non se falou doutra cousa. Houbo moito tráfico e moito palabrar polas tabernas e os pasadoiros dos rejatos. Aquel comportamento era inusual en ánimas salvaxes. Non había xustificación algunha para amosarse así ante un humano, aínda que fose Fiz. Zacarías, o rato, estaba indignado. Que ia ser o seguinte, dicía. Aquela noite cruzou o río varias veces de calquera maneira para comunicalo ás súas conséneres. A propia Milagros esqueceuse por completo doutros asuntos urxentes e deixou a noticia nas súas pegadas. Mesmo Andrés dos Andrade pasou polo rejato aquela noite. Ao día seguinte, Juanito levou a noticia polas calesas dos rejatos. E Fátima, a torda, levouna aos pousadoiros. A noticia voou. Ánimas dicían que os corzos eran prejiceiros e por non cambiar de ruta pasaban diante do humano. Unhas dicían que Ofelia era unha vaidosa e outras que os corzos sentían atracción polo reino domesticado. O tema copou todos os rexistros olfativos e comunicacións. A noticia chegou até o Gran Carballo e o Comité de Ánimas Sabias, que consideraron o feito un comportamento impropio das ánimas salvaxes. Río certificou o suceso e convocou aos corzos, Ofelia e Mauro á seguinte asemblea das ánimas salvaxes.